Ola, bo día, vouvos contar un pouquiño como teño feita esta tarefa unha. Fixen en forma de páxina no portfolio agueiro. Entón, pois, digamos que vai a tocar as diferentes partes. Con respecto á inclusión, fíxenvos un vídeo coa miña reflexión no meu camiño no DUA. Ten unha presentación que vos vou contando o que sempre goeu de forma consciente, máis ou menos consciente ou inconscientemente, no deseño universal de aprendizaxes, pero que sí que é un campo que preciso explorar un pouquiño máis. Ben, máis cousas. Sobre o papel activo do estudante e a personalización das aprendizaxes, contovos nas materias que adoita impartir Tecnotic e programación, que traballo fundamentalmente con método de proxectos, aprendizaxe colaborativa e exercicios individuais en maior ou menor grado. Vale. Poño aquí algunha evidencia, pois tanto de imaxe como de algún vídeo que fixen en imaxe son, que outra materia que dou, pois así para ver un pouquiño por riba, vale? Porque é imposible mostrar todo nun pequeno exercicio, vale? Aquí ten un esquema que atopei onte por Twitter que me gustou moito porque cando faz traballos colaborativos non só evalúas o produto final, senón que tamén evalúas o proceso, non? Entón, pois é algo, aparte das rúbricas que poño sobre os obxectos finais, tanto dos obxectos como dos traballos finais, das memorias, pois tamén é unha imaxe como esta é algo que apetece mostrarlles de que a hora de poñer as notas inflúen máis cousas, inflúe a dinámica do grupo. Vale. En canto a dispositivos dixitais, pois condicionados polos que temos na aula TIC teño ordenadores de sobremesa, na aula de Tecno teño algún portátil, podo dicirlles para gravar audio, vídeo que empreguen o seu móvil, e despois, pois, dende que fixen o MOOC de Realidade Virtual do Interno 2017, pois é unha forofa da realidade virtual na educación e conseguín unha cámara 360, estaba con eso. Vale, gustaríame moito darlle máis contidos deste tipo sobre tecnoloxías e medio ambiente, pois cales son a política do meu centro e como intentamos evitar os consumos ocultos, sobre contidos dixitais que emprego fundamentalmente Moodle, que busco recursos educativos abertos de Espazo Avalar ou similar, que cando non os hai fago recursos propios, fai moitos anos empregaba JavaClick e atopei a xeito de seguir empregándoos, despois descubrín Excelearning. Agora ben, como di un compañeiro nun foro, é un pouco incómodo e teño moitas ganas de probar H5P. Comparto aquí un Excelearning que publiquei no Espazo Avalar dentro da asignatura de programación e podedes clicar nel e velo. Orientación alumnado nas familias, emprego fundamentalmente para retroalimentación do alumnado e para mensaxería e mesmo para que se comuniquen entre eles e Moodle, non? En Moodle tes chats, tes foros, tes mensaxería e despois, pois, como tamén emprego un ensino presencial, pois, obviamente, as cousas quedan máis ou menos claras presencialmente. Aparte están estas outras canles. Para as familias, pois, canalizado sempre a través da titoría, previo petición, e bueno, se fai falla, pois, mensaxería a Avalar, por exemplo, ou polo Sixa, que é algo que emprega no meu centro. Protección de datos, pois establezo en canto a servizos dixitais que emprego co alumnado tres niveis de confianza para menores de 14 anos onde non dou datos persoais. Fundamentalmente emprego Moodle, se emprego algún servicio externo, conta de profesor, sen dar datos, ¿no? Por exemplo, aquí en Scratch, en Tinkercad ou en Machine Learning for Kids. En terceiro ou cuarto da ESO, que xa poden ter correo electrónico, un paseño máis, podeu empregar Canva con conta de profesor, pero claro, pides correo electrónico, alias para rexistro, entón dar alternativas para facer a mesma tarefa sen ter que ter un rexistro, e para bacharelato que xa empregamos conta de Google, Google Drive, Genially, Blogger, Khan Academy e outras cousas. Dando sempre unha alternativa se hai algún alumno que decide non empregar estes servizos, o sea, hai que darlla. En canto a imaxes do alumnado e voz, pois, mirar quen ten autorización, quen non, empregar a galería Coppermine do centro educativo, quen non ten autorización se lle pixela a imaxe, como son poucos, pois podes facelo. En caso de facer vídeos, pedir autorización para a súa publicación.
menores de 14 anos aos pais titores e a eles, maiores de 14 a conta con eles, o mesmo cos podcast que podo poñer en e-books con os nomes, pois tamén poñer somente es nome e iniciales, a veces se escapa, por exemplo, en este traballo de LibreOffice de inventos galegos, eles poñan o seu nome no pé de páxina e dicía poñede o nome ou a inicial dos apelidos cun punto, pero algún escapaba se lles pedías permiso para publicar o traballo. Nas miñas redes sociais que tamén teño, podo poñer algunha fotografía na que non sae o alumnado, poden sair as mans porque están manipulando algo, entón non se lles recoñece. Non poño nomes, e no caso de que poña algunha foto que este simpática que se lles vexa, pois obviamente tapas, pixelas, faz algunha cousa. Isto é un poquinho a grosso modo, tedes por aquí moitas cousas nas que clicar, nas que mirar, bueno, o vídeo que vos fixen de sobre o DUA, espero que vos guste, a disfrutar un pouquiño do verán e a ir ao fresco que aperta calor hoxe.